Contra a tensión, usa a fisioterapia. Tempo atrás, un poeta romano dixo: mente sá en corpo san. A fisioterapia axuda as persoas no seu benestar físico, psicolóxico, emocional e social, xa que o corpo e mente están íntimamente relacionados. Tendo en conta que a tensión é unha ameaza para o noso movemento e calidade de vida, o fisioterapeuta é un terapeuta máis do equipo multidisciplinar a ter en conta. Como nos movemos inflúe en como sentimos, e como sentimos inflúe en como nos movemos. A tensión é a resposta do noso organismo a calquera estímulo ou condición que xenere tensión. Se a resposta está controlada, será beneficiosa e esta situación de resposta denomínase eustrés, como o deportista que está concentrado para conseguir unha medalla. Pero tras gañar a medalla, debemos volver á calma e ás veces non é fácil. Si se descontrola non podendo volver á calma, a tensión convértese en negativa e prexudicial para a nosa saúde. Denomínase diestrés. Este adoita provocar dores de cabeza, de estómago, dor no pescozo e costas, etc. É momento de consultar ao fisioterapeuta. Pautará como proceder realizando unha análise corporal completa para levar a cabo o mellor plan de acción. A fisioterapia ten un gran abanico de ferramentas para traballalo. As técnicas específicas máis coñecidas son a terapia da conciencia corporal basal, Basic Body Awareness Therapy, a terapia psicomotora, a masoterapia adaptada, a estimulación multisensorial, a actividade física adaptada, a reeducación postural global, a relaxación progresiva de Jacobson, a equinoterapia e o biofeedback, entre outras. Estas técnicas son eficaces para manexar a depresión, a ansiedade ou o insomnio, e poden previr o desenvolvemento de problemas de saúde mental mellorando a nosa calidade de vida e a nosa autoestima. Coñecer o noso corpo axudarános a previr a tensión no futuro, e ese é o mellor tratamento.